O Ministerio de Fomento ven incumplindo sistemáticamente os compromisos que ten ca cidade de Lugo. En concreto, estamos a falar dunha ponte sobre o río Miño que leva efectivamente rematada prácticamente 2 anos. Había xa un proxecto comprometido precisamente para mellorar todo o acceso actual á entrada da cidade de Lugo e a día de hoxe vemos como efectivamente isto sigue no mesmo punto onde o deixaron, sigue, polo tanto, absolutamente abandonado. O Bloque Nacionalista Galego considera necesario que se rematen as obras de conexión da nova ponte sobre o río Miño coa cidade de Lugo. Dende logo, para o Bloque prioritario atender as necesidades en 2 aspectos. O primeiro, seguridade, o entronque que existe actualmente da Nacional Sexta con Alfonso X Sabio, que lle dá comunicación ao todo o campus universitario e á zona sur da cidade, é moi deficiente e sobre todo moi inseguro. En segundo lugar, esa nova conexión da nova ponte coa cidade a través da mellora na volta da viña, o que garantizaría que todas as parroquias do Concello de Lugo e tamén outros concellos poidan comunicarse de maneira efectiva coa cidade. Isto melloraría tamén o que son as comunicacións do barrio da Ponte. Para o Bloque Nacionalista Galego, mellorar o entorno do barrio da Ponte é unha das nosas prioridades, porque entendemos que esta zona da cidade que está medrando, que é unha das zonas máis fermosas do Concello, precisa de boas comunicacións coa cidade para que os servizos se poidan desenvolver con normalidade e os veciños non vexan tamén menoscabados os seus intereses.